Con moito compromiso, ilusión e esforzo, os nosos veciños construíron a segunda barca. A primeira barca fundiu, deixando na auga a moita xente que viña dunha boda. Catro vellos mariñeiros, todos metidos nun bote. E a segunda barca baixou unha noite por río abaixo, e houbo que facer outra. Aquí vemos a súa primeira botadura e as duras probas ás que foi sometida. Vai mudar trabalho essa calha, porque isso vai esquecer, Da gusto verlos llegar por la mañana, cheirando a frescura. Olha, que andamos com oito dentro, assim que não volta. Mas chega a noite, não é na jeito. Os principios foron moi duros. Empezou o piñón asando 3 sardinas, pero con moito orgullo e veciñanza. O importante é que sempre houbo moita e moi boa festa.